Despois de meses co solar parado, a constructora Framiñán comezará a edificar o inmoble que Caixa Nova ten previsto levantar no cruce entre a Rúa Molinera e a Rosalía de Castro de Lalín. O Concello acaba de autorizar a colocación dun guindastre para comezar as obras. Dende hai semanas, están xa traballando no acondicionamento do solar, propiedade da entidade financeira, logo de meses parados e de queixas por parte dos veciños ante o temor de que se producise algún accidente. E é que hai un considerable socavón xa escavado, co perigo de caída ou mesmo de inundación que se deriva. O Concello exixiulle xa a comezos de ano o propietario que vallase adecuadamente o solar e que drenase auga acumulada pola choiva. Tras esa petición, a entidade decidiu comezar as obras.